toca a derradeira valoración de Esperanza. A ver que nos conta Alberto. Bueno, Esperanza me comentou que nunca estivera nun balneario, pero se manifestou moi atenta ante todo o que lle comentamos sobre as augas termais, non? Co cual, pois eu penso que está moi interesada neste recurso noso. Do 0 ao 5, que nota lle poñemos a Esperanza? Hombre, por interés que manifestou, por a pregunta que fixo en concreto, pois eu poríalle un 4. Anotado, un 4. Agora sí, Esperanza, imos co derradeiro exame. A que temperatura emerxen as augas termais de Laias? 55 graus ou 52 graus? Ai, ni idea. 52? É correcto. Pois 52 graus que xurden do dentro da terra e cando saen aquí reducen a temperatura para que a xente poda disfrutar delas. Para que doenzas son recomendables as augas de Laias? Dermatolóxicas ou respiratorias? Dermatológicas. É correcto. Pois sí, dermatolóxicas. Que antigüidade teñen as augas termais de Laias? 5.000 anos ou 10.000 anos? Me has pillado. No sé. 5.000 tendrán 10.000. Si lo preguntan será porque tienen muchos. 10.000. Así é. Antiquísimas, no neolítico. Claro que sí, unhas augas que veñen de moi atrás. Seguinte, a que profundidade se capta a auga do manancial de Laias? A 30 metros ou a 52 metros? ¿Qué cosas preguntáis? No tengo ni idea. Pues a 30. É correcto. E ultimísima pregunta, Esperanza. Xunto a que río están os afloramentos termais de Laias? O Miño ou o Avia? Yo creo que los dos. Non era pregunta trampa. Ni idea. É o Miño. Último repaso de notas. A madrileña remata a aventura pola comarca do Ribeiro con 51 puntos de 60. Un notable ben alto. Ademais, na última experiencia galeguizadora, Esperanza asimilou conceptos como tratamento termal, minerais, augas profundas e manancial. Acabou o itinerario de Esperanza Aguirre polo Ribeiro e achegas o momento que todos agardamos. Pero hai un último factor decisivo para que Esperanza marche da comarca co carné de corazón galego debaixo do brazo. Silvia Jato. Bueno, hai que ver a cantidade de cousas que vivimos neste día, ou non? Bueno, sí, han sido 2 días impresionantes, la verdad. Que máis te impresionou? Me impresionó muchísimo el castillo de Rivadavia con Qué los bonito. parladoiros. Os parladoiros Sí. o castelo. Y bueno, el balneario. Quedabache moi ben o traxe. O traxe de galega? Ah, Ai, que guapa, sí, que sí. guapa estabas, Sí, sí, Esperanza, sí, de sí. verdade, ¿eh? Estabas guapísima. Bueno, además es poco conocido el traje de gallega, yo sí. creo. Bueno, pues Se baila para os muñeira, galegos, pero no sé si exacto. lo bailan con el traje de gala, lo deben bailar más con el otro traje. Pues de ¿no? las dúas formas, porque porque hai distintos tipos de bailes para cada momento, Sí. elevan dependendo do tipo de baile Oye, y elevan, no nos sí. podemos olvidar A muñeira, por exemplo, de é la baleina. comida Ai, a tan comida, espectacular mamma que mía, tuvimos en Casal y de del Armán. vino Ai, que viño. do Ribeiro. Sí, bueno, el viño do Ribeiro. Quedaches encantada. Pero agora, como Sí. falamos con tanta xente, que ademais foron moi acolledores, temos que saber se eles pensan que pode ser pois unha dos nosos corazones galegos. Corazón galego. Corazón galego. Levarase ou non levarase Esperanza ao corazón galego? Imos escoitarlles. Meteuse no papel totalmente, o sea que deixou que se colocara, que se vestira, e estaba encantada vestida co traxe tradicional. Coñecía moitas cousas da nosa cultura e gustalle a nosa música, gustalle o noso ambiente, a nosa forma de divertirnos. Solo por aquelo de que non somos riquiños, os galegos temos esa fama, pois eu creo que un madrileño que veña aquí a visitarnos, pois temos que lle conceder ese carné de galeguidade. Bueno, vai andar raspada a cousa, vai andar raspada, pero teno que intentar. Confío en que sea unha moi boa embaixadora dos nosos
produtos, en este caso da nosa terra, do Ribeiro. Sí, por supuesto. Sí, claro que merece. Como non o vai merecer? Bueno, eu creo que sí que o ten ganado, polo menos nesta experiencia. E si quere pode conseguilo. Sí, sí, de corazón galego, sí, sí. Por suposto, carné para a Esperanza. Bueno, pois é que non é para menos. Eu teño que darlle o meu voto, así que voulle pedir a Raúl, por favor. A ver, ¿qué me vas a votar? A ver, a ver. Ti que pensas? Pues no lo sé, eso lo tiene que decidir la gente, ¿no? El público que ha votado. Pois O eu decides penso que tú. temos unha grande embaixadora de fora de Galicia e merécese este corazón galego. Mira ¡Qué bonito! Muchísimas gracias. Qué ben. Bonito. Oye, precioso, lo voy a poner en la biblioteca de mi casa. Esperanza Aguirre conseguiu uno. Tras unha aventura para non esquecer canda Silvia Jato, Esperanza marcha feliz do Ribeiro. Regresa a casa co seu carné baixo brazo e sabendo que no fondo está feita unha galega de corazón. Bueno, pois xa temos unha máis galega dende fora a que queremos e que ademais foi maravilloso compartir contigo de verdade toda esta experiencia, porque ademais teño que dicir que eu tamén aprendín moitas cousas desta zona, así que foi un auténtico placer, Esperanza. Para mí ha sido, vamos, verdaderamente increíble. Pensar que estuve a punto de no venir porque eran fechas muy señaladas para mi familia, pero por suerte que vine. Así que muchísimas gracias. Eso, placer é noso, de verdade. El placer es mío, Silvia. Aí terás sempre Nos un volveremos corazón a ver. para nos.